Foron 2 semanas de peche perimetral que golpearon con forza o comercio e hostalería de Cambados. A localidade sitúase xa no nivel alto, con mobilidade plena e un alivio das restriccións na hostelería. Os locais poden servir en terraza o 50% de capacidade. Que nos den un pouco de respiro, porque la verdad entre abrir y cerrar nos hemos levantado mucho. Pero la verdad es que bien, la gente se está comportando bien, a diferencia de en otros lados, la verdad muy bien, pero bueno... pouco a pouco e esperamos que non nos volvan a cerrar, porque se non... Eu penso que é bastante mal, baixou bastante o nivel de xente en bares e demais, non sei se é que se está volvendo a coller medo ou que, pero sí que notei bastante o feito de que hai moi pouca xente que está en bares. Tamén ven pouco movimento no colectivo de comerciantes Zona Centro. Confían en que a fin do peche perimetral se traduza nun repunte da actividade económica de hostalería e negocios, tendo en conta que boa parte das súas vendas dependen dos veciños doutros municipios da zona. Aquí a actividade económica do comercio e do hostalería está moi parada, motivado a abrir e cerrar cada 2x3 os concellos, as remitacións e os problemas que temos. Sí que vemos que estes días empeza a mover un pouquiño. Vamos a ver como arrancamos. Unha reactivación que conta tamén co apoio da campaña de bonos Cambados Florece, coa que se va a mobilizar 30.000 euros no comercio local, dos que o Concello aporta 10.000. Vendéronse nos primeiros 2 semanas todos os vales. Hemos ampliado o plazo de compra pro cierre perimetral hasta o 15 de xuño. Esperamos que sea como un punto de lanza para entrar no que é o verán. Unha campaña do verán que en Cambados agardan como auga de maio. Confían na reactivación do turismo na localidade para a recuperación de moitos negocios que quedaron tocados pola pandemia. Se o turismo entrara un pouquiño, eso era tanto para o comercio como para a hostelería, sería moi positivo todo isto. Pero bueno, vamos a esperar e vamos a ver como van os acontecimentos. Os números están sendo positivos, están sendo á baixa. Hoxe en Cambados hai 43 positivos, 6 menos ca onte.